É que é un pouco extenso contestar a iso. Vamos a ver. Conseguir un bo actor ou unha boa actriz de dobraxe é un proceso lento e a longo prazo. O que sabemos agora foron 25 anos de experiencia. Hai un problema, especialmente dende hai 3 anos. Xa empezou co bipartito e logo eu creo que se agudizou con este goberno. De súpeto, non se sabe por qué nin por que non, cortouse o número de horas de dobraxe ao 50% dende hai 3 anos. Na crise na que estamos hoxe en día, que se fala de despido libre, ninguén ten máis despido libre que un actor ou unha actriz. Vas traballar, acabaches a xornada, bueno, se traballas nunha serie de televisión, ao mellor non, porque tes un contrato temporal, pero en dobraxe, acabas a xornada e acabouse o contrato. Fálase de conxelación de salarios. Nos levamos case 10 anos co salario conxelado. Perdemos máis dun 50% de poder adquisitivo. Hoxe en día non sabemos cantas horas vai dobrar a final de ano a televisión galega. Nin se sabe por que razón corta o 50% o número de horas dobradas a final de ano. Non sabemos nada. Sabemos que en xuño estáse cortando o traballo. Entón, por un lado iso, que non hai un volumen de traballo para manter a un grupo amplo de xente. Por outro lado, que como non ten saídas profesionais, tampouco se fan cursos de dobraxe, e os cursos de dobraxe que se fan son de mala calidade, normalmente son en moitos casos o máis parecido a unha estafa, porque se imparte por xente, impártenos xente que non son do mellor do oficio, cobrando moitos cartos e sen ter ademais despois a opción de ter un estudio de dobraxe o que poidas mandar esa xente para que se empece a desbravar, digamos, non? Entón, iso entre outras cousas, daría para moito falar. Por que se repiten as voces? Por iso, porque é moi difícil conseguir un bo actor e actriz de dobraxe, é moi difícil conseguir un bo actor e actriz de dobraxe que teña un galego ao xeito, e ademais porque o campo de traballo o volumen de horas de traballo é moi pequeno, entón non dá nin sequera para os que hai. É certo, repítense moitas voces, pero somos os que somos. Nesa xuntanza de ordes a que ti te refires, creo que repetín algo que repito sempre. Eu non son un actor galego, eu son un galego actor. E digo isto de corazón, en serio. Algún día, a cousa que máis me gusta no mundo é ser actor. Pero mellor algún día perdo a condición de actor. A de galego non a vou perder na vida. Mesmo que non me gustase ser galego, que non é o caso, non. Pero mesmo que non me gustase, esa condición non a vou perder nunca. Eu creo que se todos os sectores da sociedade tivesen isto claro, outro galo cantaría. Se os políticos fosen galego políticos, se os empresarios fosen galego empresarios, non? Outro galo cantaría. Eu creo que no audiovisual, o audiovisual pecou moito disto. O audiovisual, queríase facer audiovisual en Galicia, pero por facer audiovisual galego non, por facer audiovisual, que está ben. Pero eu creo que na mentalidade de moitos, sobre todo do cinema, na mentalidade de moitos produtores, directores, mesmo eu creo que de actores e de actrices, estaba a formar parte do sistema audiovisual español. Está ben, pero entón as subvencións que sexan do Ministerio de Cultura, non da Consellería de Cultura ou non da Televisión Galega. E sobre todo como filosofía de vida, non? Formar parte dun sistema audiovisual ao que tampouco é que lle vai moi ben, non sei o que camiño leva iso. Ao final, lévase gastado moitos millóns de euros nunha actividade avencellada ao cinema e non se ve o camiño demasiado aberto por ningún lado, non? Eu diría que o problema fundamental é cando a dobraxe ven de fora. É dicir, cando a locución dos spots ven de fora. Aquí faise moita publicidade, e moita publicidade institucional pagada con cartos de todos os galegos e galegas da Xunta de Galicia, feita en Madrid, por xente que o único que sabe de galego é que naceu en Pontevedra ou en Vigo, pero non deu un chío de galego na súa vida. Bueno, ahora non sei, que escoitei hoxe a mediodía algo na televisión que era un noné, que además non rímonos moito do noné, había un noné clarísimo, por unha compañeira de dobraxe de Madrid, que é unha gran actriz de dobraxe, en castelán. Entón, non sei por que se contratan, nin por que as empresas de publicidade contratan ou as
as empresas de publicidade, os publicistas, porque contratan esa dobraxe en Madrid, nin porque dende a Xunta de Galicia ou dende a propia televisión non se supervisan eses traballos de publicidade e se mandan repetir. Non o sei. Non, porque xa había cousas que estaban, por exemplo, o feito de dobrar un número determinado de películas ao galego ao cabo do ano leva anos nos papéis. Termaron diso, pero nunca se levou a bo porto esa iniciativa, non? É porque, non sei, a mí moitas veces dá má sensación de que é como cando os barcos cargan para babor ou para estribor, non? Hai veces que ideolóxicamente determinados sectores fan que vai a tanto barco para un lado que despois para leválo para outro é moi complicado. E volvemos ao de antes. Aquí parece que non somos galegos políticos, senón políticos galegos, non? Parece que aquí a xente, pois iso, quere medrar para irse para Madrid, non sei, ou algo así. Entón, cando non hai esa filosofía, cando hai unha cidade da cultura, é dicir, hai unha cousa moi grande, pero non sabe que lle queres meter dentro, non se sabe onde quere ir ese barco, non. Eu son pesimista. A ver, dentro da dereita galega, os que falaban mellor galego, os seus correligionarios, chamabanlles os da Pucha. Hai que explicar algo máis. E tiñan un galego, tiñan e teñen, que como galego falado é o mellor, ou non? Non é? Eu creo que o explica todo. Eu creo que estupendo, non? Estupendo, entre outras cousas, porque seguramente tamén a xente do común percebería como un feito normal. Hai moita xente que está un pouco acomplexada co tema de, non sei, ao mellor a xente máis maior, non? Co tema dos idiomas, da dificultade para entender outros idiomas. Todo é no que un se pon. Como dicía o que andaba escarabellando nos mocos, non? Todo é no que un se pon, non? E efectivamente, se tes esa posibilidade, é abrir unha fiestra máis, non? Independentemente da calidade despois das propias televisións e radios portuguesas ou francesas ou de onde veña. Tamén teñen o seu. No fondo parece que cando se fala dese achegamento é todo un discurso baleiro, non? Pero logo nos feitos, porque cales son as noticias? Hoxe me parece que viña na prensa ou non sei se o escoitei na TVG esta mañá ou onte, non me fagades moito caso, falando do incremento do IBE. Cando escoitas falar dos portugueses é porque pasan a fronteira, porque mesmo subindo o IBE tamén en Portugal, sigue resultando máis barato mercar en España. Eses son as noticias que se dan, non? Pero non hai outro fluir. Non o hai, alo menos nos medios de comunicación. Eu creo que despois entre a xente sí que o hai, non? Porque andas por aquí por Compostela e fartaste de ver xente portuguesa e vas a Portugal e ás veces botas en falta que haxa máis lisboetas en Lisboa, non? Porque vas andando polo centro e parece que non hai máis que xente daqui, non? Isto digo de broma, evidentemente, pero que eu creo que realmente debemos estar moito máis achegados do que se nos fai ver, non? Creo que a realidade é que é outra. A compañeira dos meus días e das miñas noites descubriu non hai máis de 5 anos Lisboa, non? Fomos alá pasar unha semana ou semana e pico. Sentiuse tan na casa que me dicía, os próximos 20 anos, bueno, amén de que Lisboa é absolutamente maravillosa, non? Pero fora disso estaba tan a gusto do ambiente da cidade e de que era tan doado comunicarse que dixo, bueno, os próximos 20 anos vimos de vacacións a Lisboa, Entón, efectivamente, eu vou a Portugal porque detrás dos idiomas hai outra cousa, e son as estruturas profundas do idioma, non? A maneira de pensar, a maneira de construir a ideoloxía, porque tamén é outro termo que eu creo que está un pouco lixado, non? Ideoloxía, en estricto senso, é o conxunto de ideas, non? Hoxe en día, cando falas de ideoloxía, parece que estás falando únicamente do pensamento político, non? Iso é unha parte do conxunto de ideas, das cousas que tes
na cabeciña, non? E iso estructuras, cal é a maneira de estruturar ou de construir o discurso ideolóxico, xa que logo, o idioma. Entón, as conexións son moi directas. Un castelán construe dunha maneira completamente distinta o seu discurso, nin mellor nin peor, distinta a como construe un galego. Eu creo que por medio ambiente, polo entorno, por todo, non? Eles son dunhas chairas interminables onde ves o horizonte. Aquí, se és do medio da montaña luguesa, vas polo medio de congostras, de silveiras, atopas un veciño ou un descoñecido, e todo aquel tempo que necesitas para... No medio de Castela ves un tipo a 3 km andando, non? Entre que o ves a chega a ti, deuche tempo a facer unha composición de lugar. Esta idea non é miña. En Galiza non, no medio de Lugo, dunha desas aldeas da montaña luguesa, detrás dunhas silveiras salche un tipo ou unha tipa e necesitas eses 3 km para saber con quen estás falando. Entón, iso construílo co idioma, non? E logo, ainda fai bon día hoxe, fai. Ao mellor leva presa, non? E con todo ese discurso vas construindo, vas vendo como pensa outra persoa, como construe. E eu creo que como construción estamos moito máis próximos, como construción do discurso e como profundidade ideolóxica neste senso, estamos moito máis cerca, evidentemente, de Portugal que de Salamanca. Sen ter nada en contra de Salamanca nin de Conética, pero é o que é.